joder, ahora sí que é peligroso. Separamos nos Vania e máis eu porque, mirando no mapa, por onde estou indo eu, hai que facer como un tramo de autovía na bici. E Vania non quería. E por onde vai ela son 20 km máis. Eu non quería. Entón, pois dixemos nada, cada un por seu lado e quedamos donde se unen as carreteras. Ao final, pois pasou o que tiña que pasar, que levo xa unha hora e media aquí esperando. Estou un camping, polo que vine mercar unhas empanadillas, estou aproveitando para cocer uns ovos, porque aquí teño auga. Bueno, desmontei o chilote, estou aquí enfrente dun río, hai un sitio moi bonito, fai un solecito, un día perfecto, levábamos moito tempo sen pillar un día tan bonito, así que teño moita comida, sol e auga, e a silla montada. Eso é como a perfección. E se me movo uns metros para atrás teño wifi, pero nin me apetece. Así que máis quero? Mira que fácil é de conformar un ciclo viaxeiro. Xa levo como 4 horas esperando aquí. Vou subir alá arriba a ver se a vexo. E de paso vexo pois como unha capela que lle fixeron aí a Virxe María. Mas aquí tamén hai así como unha mini igrexa ao aire libre. Mira, souber así nunha zona ben boa para acampar. Claro, ahora xa vou mirando calquera tubo, calquera cousa. Ostras, que expositivo para acampar. Catro horas e media despois apareceu a desaparecida que ten que dar unha declaración. Que sí, que hai que ir pola autovía na bicicleta e deixarse de ripio, porque fixen 31 km de ripio máis 10 de carretera. No que Cristian fixo 20 de autovía. Sí. Así que, man, nunca se sabe, realmente. Son como mini avestruces. Vento outra vez e agora estamos máis ainda no medio da nada cada outra vez e esta xa quero empezar a levantar o dedo porque eu sou moi fixo. Cristian, que te trouxo a este estado de exhaustación? Este estado de exhaustación trouxo un wifi que hai nesta caseta, gratis. Pero nada, foron en torno a 75 km onde tivemos sol, choiva, vento en contra, todo o que ti queiras. Algúnha subida, non moitas, pero algúnha subida, foi agotadora, a verdad. Parecen poucos 75 km, pero con 100 kilos? 100 kilos, 100 e pico kilos, entre nós e a bici, e o vento en contra, zurrallo do aire. Aí la Vanesita está moi contenta agora que está aquí no sitio. A ver, que parte do corpo non che doe, Cris? Dios mío querido.
Mira, isto todo de empuxar da bici contra o vento. Que sí? As cervicales. Esta parte, non sei por qué. E os cuádriceps xa, eso é, prefiero poñer a lengua no suelo ca dar un paso. Que cagar. Ahora miramos, teño que cagar en cuclillas. Prefiero, non sei, prefiero facelo encima e que me limpe Vanessa. Ai, sí, conta con eso, Gali. Mira que antenitas ten ese camión. Mira aquí la guapi de Vanessa tamén, que mucho habla. Pero viña aí atrás tamén. E agora temos que montar por aquí a tenda. Este é un posto de vialidade, non sabemos o que é. Hai un montón de xente aí como de guardia. Vendo televisión e xoando as cartas. Que é o que se fai nas guardias. É o que se fai nos turnos de noite, non é, Vanessa? Mira. O lujo desta semana. Un cacho de tarta de chocolate con doce de leite e un café con leite. Estános sabendo como se fora unha comida no Barazal ou unha cea. É un barete que hai nun pueblo no medio da nada, que son 10 casas e un bar, como unha estación de servicio, e paramos aquí a comer. Estános sabendo, estamos tan contentos os dous, e por riba fai calor, imos de manga corta, e agora vou ir a lavar a cabeza ao baño, porque a saber cando temos outro. Fumo a baño porque claro, calquera che vai con este dolor de cuádriceps por aí de monte en cuclillas. Aparte de que non hai nada. E ir á cuneta que te vexa que en pase. Así que ou facer un baño co Vane fais un baño co esterilla. Así que nada, son moitos puntos de felicidade. Hola. Non chai nadie na despensa. Por día aberto desde as 7:30. Igual é da tarde. Hola! Marchara. Bueno, alá van uns puntos de felicidade que Vanessa deixou no bar a batería e o teléfono cargando. E agora volta para atrás. Menos mal que ainda non andáramos moito. Imos comer na Ai, sí. Imos comer na máxima sombra que hai en kilómetros para alá. E noutros tantos para alá, que é este sinal. 147 ao Calafate. Contábamos chegar hoxe. Sí. Contaba eu chegar. Non, eu nunca o contei. Así que nada, un arroz que fervimos con un calabacín e unhos xerelos. Mira, estes son os nosos descansos. Hoxe levamos pedaleando moitísimo tempo, verdad? Desde as 4:30 que salimos, unhas 7, casi as 8, non paramos nada. Bueno, ali 5 minutos co dron. E nada, aproveitamos para tirarnos así na cuneta a descansar un chisco, porque é o que se pode facer, tampouco hai moito máis. Por outro lado tampouco é que haxa moito máis, reta para lá. E hoxe como temos como un vento non moi forte, pero todo o tempo en contra, continuamente, que che está aí dando por saco. Entón avanzamos pouco, o noso plan hoxe é facer 60 km. Bueno, o plan inicial era facer 70 e pico, e chegar a outro postiño como o doxe, pero vai ser que non, porque nos faltan 28, eran as 8 da tarde. Algo máis que declarar, patrona? Que temos comida e pouca agua. Ai, que temos pouquísima auga, e a min é algo que me preocupa, porque teño moita sede. Aquí vamos casi ás 11 da noite. Paramos aí atrás, eran casi as... que serían? 9:15? Sí, casi as 9:30. Xa para acampar. E tiñamos visto un postiño que había no medio da nada deste da vialidade. Con auga, vayas, suelen ter un grifo e internet. Xamos Vanessa. O Cristian, tal. Quedan 14 km e pico, dámoslle. Así desto de broma. E Vanessa, bueno, veña. Un pique para diante. Hostia, un pique para diante. Xa levamos casi unha hora de noite. Puxémonos aquí música en galego e metimos un ritmazo que vamos na puta llama, verdad, Vane? Bueno, ao final, son as 11 da noite, ou deben pasar, e chegamos ao posto este. O señor quitounos 5 litros de auga potable e dixonos montada de tienda na esquina. E como fai un pouquiño de calor,
Pois xa nin tienda nin hostias, viva, quedamos aí e a tomar por saco. Así xa non desmontamos nada. E agora estamos lavando, Vanessa por ali escondida, aí de lavarse, eu estou me lavando aquí con unha esponxa tamén. Que, home, non vai frío, pero para lavarse con auga... Para lavarse con auga fría, cuidadiño, Ainda me tengo que ir lavar a cara, aí, fora. E isto é a máxima higiene que temos nós, lavarnos con unha esponxa e sin xabón, ou bueno, a veces con xabón. Ai, home, isto é a vida do ciclo viaxeiro, non é só enseñar paisaxes. O que dis? Eu teño moito medo. Chegou aquí un coche e empezou de petar. Son as 2:00 da mañá e un empezou a vomitar e vomita e vomita. E o señor de aquí non lle abría a porta. E Vanessa empezou así a acomodarme na espalda. E berraban Claudio, empezaron de pitar e non salían. E o borracho empezou a andar alrededor deste coche. Vanessa, ou nos vomitan encima ou nos veñen roubar. E eu quedámonos os dous quietos, como debaixo do saco. Se non nos movemos, non nos vi. O borracho mirou para nós, pero claro, non entendeu que eran estes dous puntos. Sí. E agora subiuse aquí ao coche que estaba xa aquí e de vernos deixar dormindo aí no asiento. Vane. Esa pala que está aí estaba traballando lá atrás, por veu hasta acá na pala para nos traer un plátano a cada un E darnos unhas palabras de aliento. unhas palabras aí de apoio, unha barrita energética e dous cousiños de café. A verdade é que falábamos antes Vane máis eu e Vane dicía, eu quero falar con xente, que xa estou cansada de falar con ninguén. Foi dicir iso en 5 minutos, parou un coche, arrimou, que quería falar con nós, que nos viran fai 2 días e que estuveron ali un rato falando con nós. Despois dixen eu, que ven comía un plátano. Ven este señor alá da outra punta e traenos un plátano a cada un. Estamos pedindo hora polo vento, a ver, porque Estamos... levamos 4 horas para 15 kilómetros, o sea que andábamos máis a pé. Sí, loitando contra o vento. máis ou menos, pero é que non se dá. Non se dá, pero oye, pero é moi bonito, Dios mío, E ese quero señor que chorar. meu lá, é por qué, sabes, non nos conoce de nada. E di pasa e di, Vane, ben enfadado. Porque parou e dixamos, nada que nos leva na pala, mete as bicis no carro. E tal, pero si, a xente da Argentina de momento ten un teto. Ai, Dios mío, é que... Quizando esta noite o que o borracho que chegou ali ao lado noso É que casi nos vomiten, tío. Vanessa agarrábase a mí. Cristian, pero que nos vomiten. Agarrábamos o brazo fuerte. Quedouse o señor mirando para nós. Bum, zapateouse encima do capó. Despois meteuse no coche. O capó a 1 metro de nós, Sí. dos nosos pés. O outro aporreando a porta, para que lle abriran. Pitando, aporreando a porta, eu non me entendía O nada. tipo non lle abría. Eu tiña todo tirado na bicicleta, non quitei ningún móvil porque era tardísimo, non quitei o GPS, tiño aí tirado, eu non entendía nada. Claro, Ya, nós- aquelas horas, aqueles golpes, aquelas O primeiro que pensabas é que viñan roubar o outro, porque o outro non lle abría a porta. E non Claro. salió dormindo ao raso co E o saco. outro cada vez que pasaba a darnos agua pechaba a porta. E a min eso deixoume mosca e digo, aí vai. É que por iso pechaba a porta. Dios, Cristian. Pois o borracho depois dormiu ali no coche, e ás 5:30 da mañá levantouse e foise para dentro. Cousas. E acabamos outra vez na cloaca. Fai moitísimo vento, pero moito. Cada vez vai peor. Estamos espera a ver se baixa o vento, pero o vento non baixa. É que agora xa non se pode nin andar na bici. Sí, ahora xa hai que empuxala ca man. man. Home, polo menos non nos tira como outros días. Pero non lle anda lonxe, pero faltalle pouco. Ya aquí estamos, este... Vanessa quere dormir ahora aquí un pouco a siesta, pero acabamos de dormir fai un rato a siesta, así tirados na cuneta.
no chao directamente, home, aquí ten máis xeito, que non vai vento. Polo menos xantámonos un pouco aquí para descansar a cabeza do vento. Tú sabes que todo o día na cabeza nos oídos. Ponte tulísimo, verdad? Xa máis alá do esforzo físico que tamén. Home, é que 7 horas 20 km non se cree. Sí, e o coche tulea, así que, a ver, igual ainda dormimos aquí na cloaca outra vez. Eu xa digo que sei que levantar ás 4 da mañá e que non queres.